Los teléfonos de la opinión son 986-108-100, 986-108-101. La opinión no opina. Todos opinan en La Opinión. Pues lo dicho, este viernes 12 de junio La Opinión cumple 50 años y un mes. Y manteniendo el planteamiento de todo este 2026, el programa quiere presentar contenidos especiales, rindiendo tributo a quienes, de un modo u otro, han colaborado creyendo en este planteamiento durante medio siglo, de denunciar, de hablar, de defender. Y por eso hoy queremos fijarnos en esa unión que siempre ha confirmado que es la que hace la fuerza. Los colectivos, los que funcionan a modo de plataforma y, de hecho, alguno lleva incluso ese nombre como planteamiento. Atendiendo a la actualidad e sin ir máis lejos, podemos lembrar Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza. Lembran que este venres siguen a se concentrar dende as 11:30 no Centro de Saúde de Aguiño e ás 12 na Pobra, nos Xardíns do Valle Inclán, pola cobertura de todas as prazas, pola apertura do PAC da Pobra dende as 3 da tarde os días laborais. Juan Loureiro, que tal? Moi bo día. Moi bo día, que tal? Voceiro da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública en Pontevedra, pero antes ligado tamén a plataformas veciñais, neste caso Federación Veciñal, agora Castelao, non? Porque aquí tamén houbo unha evolución que La Opinión foi vendo tamén co tempo. Sí, claro que sí. Desde o ano, eu levo 8 anos, digamos, tendo primeiro como secretario da Federación e despois como presidente de Castelao, pero xa viña do movemento veciñal de Campolongo tamén, É que parece que cando falábamos hai exactamente un mes, por exemplo, con Hipólito, unha das persoas que marcou tamén a trayectoria de este programa, el dicía que no seu intre o asociacionismo veciñal tivo moitísima forza. En cambio, parece que estamos nun intre no que empeza a apagarse e que temos sempre, neste caso, por exemplo, a Juan Loureiro como voceiro de distintos colectivos. Que pasa? Que non gostan estas responsabilidades? No, o que pasa que, digamos, tes que ter, para estar no momento veciñal, tes que dedicarlle tempo e tes que decidirte, porque non é, digamos, non é ben visto polas administracións, pois a representación dos veciños, e despois, cando estás nunhas plataformas para que se visualice que de xeito, digamos, visible non exista esa politización, aínda que no fondo as reclamacións veciñais é política, pero por lo menos que sexa o movimento veciñal o que abandeire esas portavocías, non? Entonces recaen a maioría das veces na Federación de Veciños Castelao, entón por aí vai. As plataformas sanitarias son políticas? No, é dicir, as plataformas sanitarias temos a Asociación de Pacientes, tanto, por exemplo, temos a Nedia, temos Chrome, temos a Asociación de Pacientes de Pontevedra. E as que defenden a sanidade pública como tal están distribuídas segundo zonas, áreas e demais. Por exemplo, falábamos agora da de Barbanza. Claro, a ver, había dous xeitos de facela, non? Que era, digamos, monopolizar todo o territorio e centralizalo, poñendo, digamos, unha por cada, digamos, unha en Pontevedra, unha en Coruña, outra, e ao final o que se decidiu é darlle visibilidade a todas as zonas. Entonces, dentro da plataforma de SOS Galicia, por exemplo, están todas as plataformas, digamos, metidas. E vai por zonas, claro, sí. Política ten que ser, porque cando se vai en contra do sistema e o sistema está organizado por unha institución, un goberno autonómico, ten que ser política. Totalmente, pero é que política é todo, porque política é decidir se se pon un semáforo nun sitio, ou política é, non sei, é dicir, o que falamos da sanidade, por exemplo, que o que temos que ter claro as persoas que estamos encabezando o movimento veciñal ou plataformas é que indistintamente do partido político que este, nós temos que ser críticos con todos, porque se alguén do movimento veciñal se arrodilla, ben entendido, ante un partido político, ten un problema, porque perdes credibilidade. Entón, polo menos, a persoa que fala non se vende a ningún partido político. E danlle, entre comillas, para que nos entenda a xente, danlle leña que lle ten que dar, claro está. Ben, estamos a falar eso de plataformas, pero despois vostede xa di que comenzou realmente coa súa andaina como dentro dun colectivo veciñal. Sí, en Campolongo, claro, eu son veciño de Campolongo e levamos loitando, venme á cabeza unha cousa, unha anécdota, como foron os bancos, por exemplo, do río Gafos,
pois tuvemos que dicirlle ao alcalde ou a Raimundo, o concelleiro de Facenda, que se non nos poñían os bancos, que íbamos a facer unha petición ao alcalde de Vigo que poñía os bancos por 70 euros. É dicir, son anécdotas desas, non? É dicir, veña, machaca, machaca, machaca. Claro, os tempos políticos entendemos que non son os tempos que movemos os veciños e as veciñas, pero por lo menos ir acadando cousas, é moitísimo do que hai feito é grazas ao aumento veciñal, Non, eu quero dicilo, é a xente que non pense que está morto o aumento veciñal. É máis, cada día hai máis. Cada día hai máis. Digamos que o problema que temos agora é que hai moita xente que cree ou pensa que se vai por libre que vai a conseguir máis cousas. É totalmente o contrario. Canto máis unas e canto máis regulado este o movimento veciñal, moito máis fácil é de acadar cousas. Pois deso queremos falar agora, dunha plataforma que está formada por distintos colectivos veciñais e que é desas novas de formación e que parece que en principio, incluso en moi pouco tempo, chegou a acadar o obxectivo do motivo da súa unión. Rosa Pequeño, que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Bo día. Voceira da plataforma de veciños San Xulián que se concentraron como tal para evitar que nun sitio en concreto do Concello de Marín se instalase a base de traballo da concesionaria do lixo. Vostedes explicaron sempre os motivos e parece que hai un paso importante. Dende xa hai un tempo se coñece que o Concello de Marín dixo que non lle ia dar licencia para se montar aquí, pero aínda así o colectivo non se desfai, non? Non se desfai. Estás no certo. O que son os permisos, os informes saíron desfavorables ante a petición de Urbaser e o que son os técnicos do Concello e máis a Xunta de Goberno ratificaron que eso salía desfavorable completamente. O que sí é certo é que, por lei, teñen dereito a recurrir e a volver a presentar as licencias as veces que sean necesarias. O sea, eles poden volver a presentalo todas as veces que queiran. Isto xa é decisión da propia empresa. Si quere volver a intentalo ou si non. De todos modos, si queren volver a intentalo, van a saber que nos van a ter aí en pé de guerra e cada vez máis fortes que nunca, porque cada vez somos máis e máis unidos. E xa non só xente de Marín, xa tamén xente da contorna. E de fora da contorna tamén. Entonces, contamos con bastante apoio e o que teñen que ser conscientes é de que poñen en riesgo a salubridade dos veciños, que hai vivendas, que hai ríos, que hai moita natureza cerca, que non é sitio para tremendo bomba agresiva para a naturaleza, o sea, non se pode permitir. Aínda que sigan atentos e pendientes, Rosana, Rosana, non sei por que dixen Rosa. Non pasa nada. Están vostedes pendientes, como insisto, o que pretenden é seguir aí. Agora, son conscientes realmente de que en moi pouco tempo chegaron a conseguir o obxectivo que mellor outros colectivos siguen despois de anos tentando buscalo? Sí, somos conscientes de que foi un moi bo resultado en pouco tempo, pero eu creo que o conxunto de traballar unidos e de traballar ben, e de facelo ben, e de contar co apoio tanto de medios de comunicación como de resto de vecindario de fora de Marín. Eu creo que a axuda da xente e o traballar en equipo é algo que é fundamental. Clave, claro, a unión fan aí a forza. Moitísimas grazas por esta aportación en este tempo de opinión. Graciña, Rosana. Moitísimas gracias e bo día. Bo día. Plataforma de veciños San Xulián, pero hai outra que eu non sei se Juan Loureiro está ligada ou non, pero que a coñece de seguro que sí. Falaremos tamén noutro intre da importancia que ten la ría de Pontevedra a PDR, pero aquí estamos a falar do voceiro e covoceiro da Asociación en Defensa da Ría de Arousa, que este domingo, unida a outra de tamén máis recente creación, as plataformas Ulloa Viva e tamén a Mina de Touro o Pino, van a se concentrar nunha doble manifestación por mar e por terra este vindeiro domingo en a illa de Arousa, porque consideran que xa non se aguanta máis a situación agónica da ría de Arousa. Xaquín Rubido, que tal? Bo día. Bo día. Ademais, un colectivo que o que dicíamos, quizáis, dende cando está a funcionar a PDRA? Pois está a funcionar hai 27 anos. En estes 27 anos, o obxectivo segue a ser a ría de Arousa.
Efectivamente, é unha plataforma que pretende defender, como o seu propio nome indica, a pedra, defender a Ría da Arousa. Chegaron a conseguir algún, ainda que sexa pequeniño detalle? Bueno, realmente unha plataforma que a través das grandes movilizacións que se teñen feito, tanto como na Praza do Obradoiro, por distintos temas, desde a paralización da Lei de Acuicultura no ano 2016, a paralización do proxecto, do inicial proxecto da mina de Touro no ano 2017 e que rematou no ano 2020. Esas movilizacións, eu creo que, digamos, a veciñanza da Ría da Arousa tomou consciencia da súa forza e da súa capacidade de defender tanto a capacidade productiva da ría, que é fundamental para a subsistencia de miles de familias, como, bueno, os recursos, a natureza, a biodiversidade, en suma, a calidade da agua e unha vida estable que é fundamental para o futuro. E Xaquín Rubide, esos plantexamentos están tamén para a movilización deste vindeiro domingo, verdade? Efectivamente, ou seja, pretendemos que a Xunta lle dé o carpetazo final, que lle dé a denegación definitiva a estes proxectos que non son outra cousa que unha ameaza para o futuro da Ría da Arousa e do Río Ulla, porque da calidade da auga do Río Ulla e da Ría da Arousa dependen miles e miles de familias que se dedican tanto ao sector primario no interior, o sector agrogandeiro de transformación, como o sector marisqueiro ou bateiro na Ría da Arousa. Sí, perdón, que rematamos aquí entón, porque senón quédanos apenas 2 minutos, empezamos a xente que forme parte deste colectivo, desta iniciativa. Xaquín Rubido, moitísimas grazas. Pois moitísimas gracias a vos, un saúdo e chamar a manifestación este domingo en a Illa da Arousa ás 12. Graciñas, ata logo. Grazas, chao. Chao. Señor Loureiro, é vostede dos que participa tamén e apoia a outros colectivos como, por exemplo, a PDR? Totalmente. En este caso a PDRA. Sí, a ver, non sei todo o que sexa relacionado co medio ambiente, que digamos é cos danos que se poidan causar ao territorio galego sin ningún problema. É certo que temos as competencias no Concello de Pontevedra, pero apoiamos todas estas iniciativas. Estivemos cos do Ulla, que en tema de Altri, estamos agora aquí, que serían os efectos secundarios, e só faltaría, claro que sí. Está máis viva este tipo de plataformas que as asociacións veciñais como tal? 30 segundos. No, que va, para nada. É dicir, ao final, as plataformas están conformadas digamos, pola xente que reivindica. E a xente que reivindica pois, está nas asociacións. Que pasa? Que digamos que o modelo actual non é un modelo antigo de reivindicación. Agora tes que machacar en reunións que non son visibles, pero machacas e ao final consíguense cousas. Eu pido que ninguén desista e que ten que continuar a loita veciñal sí ou sí. Pois destes colectivos temos que seguir a falar porque hai moito que comentar e son 50 anos. Dignos no WhatsApp, feliz cumpleaños e un mes e buen fin de semana. Pois ese plantexamento é que facemos tamén nós antes das novas da unha. Juan Loureiro, moitísimas grazas por compartir connosco este tempo. Moitísimas gracias a vos.